E xa está ben. Non vale de nada criticar a xente. Se no teu pobo, se os teus veciños están pasando mal, ou ves que se meten nas drogas, escapando do seu dolor, ou de súa non crencia neles mismos, ti, se estás en unha posición en que eras máis positivo e que crees en ti e podes botar unha man, nada de criticar, iso non vale para nada. Hai que facer algo por a comunidade, que para iso estamos aquí. Sempre. É para o que estamos aquí, para botar unha man. Veciños con veciños. A xente está para axudarse unha a outra. Grazas.